Milladoiro, un lugar que, a pesar de ser pequeno, esconde no seu interior unha gran vida e persoalidade. Aquí viven moitas familias novas, persoas traballadoras que van e veñen día a día a Santiago e persoas que, de algunha forma, construen as súas vidas entre dous mundos. Milladoiro teno todo e ao mesmo tempo parece que sempre lle falta algo. Sobre todo isto preguntámoslle tanto ao alumnado do IES do Milladoiro como ao profesorado e ao alcalde de Ames. As súas respostas non foron só opinións, senón pezas dun quebracabezas moito máis grande, o dun lugar que non deixa nunca de transformarse. Benvidos ao Milladoiro. Imos escoitar o que pensa a xente que vive ou traballa aquí, no Milladoiro. Empezamos polo alcalde. O Milladoiro vexo como o principal núcleo de Ames, o núcleo máis grande, con moitísima poboación moi diversa e moi variada, pero un núcleo con moitas posibilidades, un núcleo que hai que facer moitas cousas e que nós neste mandato o que procuramos foi ir mellorando, non? Sobre todo humanizando, facendo novas infraestructuras e é no que estamos traballando, pero o Milladoiro para nós e para min persoalmente é o núcleo máis importante de Ames, no que ademais levou máis investimentos durante este mandato. Pues creo que Milladoiro es muy completo, hay muchas cosas para hacer y creo que es una comunidad pues muy agradable para vivir. Sus calles, la general, todo muy ordenado y muy bien. Eu creo que hai bastante amplio e moitísima xente pode ter unha oportunidade. Lo mejor de aquí, la tranquilidad de poder caminar por la calle de noche, por la tarde, con tranquilidad, la paz, no escuchar motos que estén con el escape suelto, y eso me gusta. Agora, imos afondar un pouco sobre cales son os sitios favoritos da xente que convive no Milladoiro. Pois, home, sería o máis fácil seguramente sería dicir aquí no entorno este no que estamos, non? No entorno da piscina, de toda esta zona verde, pero eu vou a dicir que o meu sitio favorito de Milladoiro é todo o entorno verde que hai entre a AP9 e o cuartel da Guardia Civil, toda esa zona, non? Toda esa zona para min é a máis bonita para poder pasear, subir hasta os depósitos da auga, pasear todo por aí. Lo mejor de Milladoiro para mí es las zonas verdes, la naturaleza, el atardecer. Pues sobre Milladoiro, que es un sitio tranquilo, hay mucho monte, puedo pasear con mi perro y estar tranquilo y conocer a otra gente que tiene perros, entonces me gusta un ambiente así, tranquilo en medio de la naturaleza. Parece que a opinión é clara. A xente gústanlle as zoas verdes, pero non todo o mundo pensa que as que temos sexan suficientes. Imos escoitar outras opinións. Gustaríame que houvese máis zonas verdes, xa que isto tamén axudaría a unir lazos con outras persoas, xa que agora mesmo casi non hai lugares onde ir, onde haya naturaleza. O mellor a falta de verdor, que non hai moitas zonas verdes. Que outras cousas pensades que faltan no Milladoiro? Sigamos escoitando. Más monumentos, más sitios donde pasar el rato así bien. Unha biblioteca con máis libros e cousas para ler. Yo creo que nada. Más pisos, pero yo creo que no le falta nada. Agora mesmo para mim a distância. Eu vivo na Corunha e há dias que é complicado chegar. Imos ver se estas carencias que detecta a xente do Milladoiro se corresponden co plan de futuro que ten o alcalde. Home, sin duda, no Milladoiro faltan cousas. É un concello, é un núcleo, como dicía, moi grande e con moitas necesidades. Ademais, un núcleo que vai medrando. Mira, fai falta vivenda. É algo que estamos intentando arranxar con esa cesión de parcelas á Xunta de Galicia para que construían máis de 200 vivendas, pero nós seguimos traballando en facer máis vivenda. E faltan, sobre todo, máis espacios verdes.
aparte de mellorar e humanizar as rúas do Milladoiro, eu creo que o importante é que poda haber espacios como este no que estamos, como o que vos decía antes do entorno do cuartel da Guardia Civil, donde os veciños e as veciñas do Milladoiro e de Ames podamos ir a pasear, podamos ir a disfrutar e podamos facer ali ter os nosos momentos de ocio. E falta algo que para min é clave, ademais tamén, que non só afecta a Milladoiro, sino que afecta a Ames, que é a comunicación entre todos os núcleos de Ames. Que a xente de Bertamiráns poda vir a Milladoiro, que a xente de Milladoiro poda ir a Bertamiráns con normalidade, ao rural, e que ao final consigamos vertebrar o noso concello, que é un problema que temos, que é a vertebración do concello de Ames. Ao final, Milladoiro non só se define polo que ten, senón polo que está construindo. Pode que non sexa o sitio perfecto, pero sobre todo está cheo de xente que fai no seu día a día. Isto non é un documental sobre un lugar, senón da súa xente que o fai o seu fogar. E esta historia aínda non rematou.